En que empregou o Goberno local os 250.000 euros que acordou co BNG investir na Escola Municipal de Música? Pois empregáronse eses 250.000 euros e máis na Escola Municipal de Música. Eu espero que vostede escoitase as palabras que acaba de dicir. En primeiro lugar, saudamos a representación dos traballadores e traballadoras da Escola Municipal de Música que hoxe nos acompañan neste salón de plenos e trasladamoslle todo o apoio do BNG ás reivindicacións que están a trasladar a través das mobilizacións que foron convocadas nas últimas semanas. No BNG somos moi conscientes desde hai tempo das deficiencias notorias que presenta a Escola Municipal de Música, que agora denuncian públicamente o conxunto do persoal que traballa na escola, docente e non docente, das que tamén son perfectamente conscientes e coñecedoras as familias e, por suposto, o propio alumnado, que están a comprometer cada vez máis a calidade educativa musical que converteu esta Escola Municipal de Música da Coruña nun centro de prestixio e de referencia na pedagoxía musical ao longo dos últimos 25 anos que acaban de celebrar. Esta situación, que todo o mundo coñece dende hai tempo, ten un único responsável que até de agora decidiu estar ausente. Un goberno local que leva permitindo nos últimos 5 anos que desde o Consorcio para a Promoción da Música se asfixie economicamente a xestión da escola, impedindo por unha banda que a dirección teña un orzamento propio e desatendendo pola outra a resolución das súas necesidades que non deixaron de medrar nestes 5 anos. Un goberno local que non cumpriu coa comunidade educativa da Escola Municipal de Música e que agora tamén confirmamos que está a incumprir un acordo co BNG. Conscientes das necesidades da Escola Municipal de Música, no BNG propuxemos, de cara á aprobación final dos orzamentos para este 2024, suplementar unha partida extraordinaria de 250.000 euros para o Consorcio para a Promoción da Música vinculada a atender as necesidades educativas da Escola Municipal de Música. Un compromiso incumprido á vista da lamentável situación que presenta o edificio da escola. Sen ir máis lonxe, onte unha aula viuse anegada pola entrada de auga, os propios bombeiros tiveron que desplazarse e facer unha actuación para recoller a caída de cascotes da fachada. Carencias materiais, todo o que é o material propiamente didáctico que precisa a escola e tamén da situación laboral das traballadoras ás que se lle segue adebedando parte dos seus salarios. Un compromiso incumprido por parte do Goberno de Inés Rei co BNG, que sabemos, ademais agora, que tampouco vai cumprir no que resta de ano, tal e como nos confirmou o interventor municipal na última xunta de goberno do Consorcio para a Promoción da Música. Moito nos tememos que esa fose a intencionalidade deste goberno á hora de configurar as partidas orzamentarias, mais o gallá nos enganemos. En calquera caso, terá agora o goberno e o concelleiro responsável, o señor Castro, a oportunidade de explicar. Agora que temos a confirmación, insistimos, de que o goberno local non está a investir estes 250.000 euros na Escola Municipal de Música, tal e como comprometeu co BNG, queremos saber en que os gastou, a onde os desviou e para que fins. Nós xa fixemos esta pregunta no pleno de maio, mais o señor Castro non a respondeu como figura na acta do pleno. Queremos, polo tanto, que sí dé a explicación neste pleno, que llo explique sobre todo a representantes dos traballadores e traballadoras que nos acompañan neste salón de plenos, que llo explique ao alumnado, que llo explique ás familias e á veciñanza que nos acompañan por streaming e, sobre todo, que o explique claramente para que quede recollido en acta. En que empregou o goberno local os 250.000 euros? En que empregou o goberno local os 250.000 euros que acordou co BNG investir na Escola Municipal de Música? Grazas. Bueno, pois vou a intentar explicalo brevemente, ou a explicar a vostede e, efectivamente, tamén aos traballadores e as traballadoras a quen xa yo expliquei nalgúna ocasión. Bueno, a mí pareceme ben que en lugar de preguntar a este concelleiro sobre a que se destinou ese diñeiro se traia aquí, porque iso contribúe tamén á transparencia, non? Eu creo que é unha boa forma de contribuir á transparencia. Bueno, como é sabido, a Escola Municipal de Música está sendo xestionada polo Consorcio desde o ano 98 mediante concerto. Iso
otorga ao consorcio a capacidade de ingresar as tarifas que se derivan da ordenanza reguladora da taxa por ingresar na Escola Municipal de Música o alumnado, e recibe tamén unha aportación do Concello para cubrir un déficit que existe de autosuficiencia para cubrir todos os gastos mediante as taxas. Ben. Efectivamente, este déficit que cubría o Concello da Coruña aumentou a partir do mandato 2015-2019 e aumentou exponencialmente por unha decisión que eu, sin ningún tipo de rubor, tildo de populista, de reducción das taxas da Escola Municipal de Música, ademais sin ningún tipo de criterio social, de forma lineal, que non contribuiu ao aumento de matrículas e que sí que tivo un impacto moi negativo nas contas da Escola Municipal de Música. Ese goberno que todos recordamos do ano 15 ao 19, que era de todo menos un goberno reflexivo, por dicirlo de algún xeito. Moi ben, se sumamos a isto a subida dos custos salariais desde o ano 98 e lle sumamos a subida dos custos salariais desde o acordo e a aprobación do novo convenio colectivo, pois está claro que existe un déficit estrutural na Escola Municipal de Música, que veu cubrindo estruturalmente, reitero, o propio Consorcio de Promoción da Música. Un déficit que supón, pois, por exemplo, desde que se produciu esta baixada de tasas, acumuladamente 411.000 euros que asumiu o Consorcio de Promoción da Música de recursos destinados, digamos, a Orquesta Soben, concertos didácticos e a propia programación da Sinfónica. Ben, co goberno de Inés Rei, a aportación á Escola Municipal de Música incrementouse nun 30%, pasando de 274.000 euros no 19 a 357.000 no primeiro ano no que se aprobaron os orzamentos municipais co goberno da nosa alcaldesa. Aínda así, o desaxuste orzamentario existía e o Consorcio de Promoción da Música seguiu cubrindo ese desaxuste que é superior aos 250.000 euros, superior, seguiu cubrindo, e efectivamente eso mesmo fixo este ano. A que se dedicaron os 250.000 euros? A Escola Municipal de Música, efectivamente, e aínda despois de adicalos á Escola Municipal de Música, temos aínda un déficit a cubrir de máis de 80.000 euros este ano. Entón, esa é a realidade. Que hai que tomar decisións? Efectivamente, eu creo que hai que tomar decisións para que haxa un orzamento equilibrado que permita a Escola Municipal de Música, si non ser autosuficiente, si non ter unha situación que sí que conleva dificultades no seu funcionamento ordinario. Agora, os 250.000 euros se destinaron efectivamente a cubrir ese déficit estrutural que existe na Escola Municipal de Música e permitiron eses 250.000 euros que, por exemplo, se pudese ter efectivamente a programación da Orquesta Soben. Pero ese déficit cubriuse ano tras ano, non se deixou de cubrir por parte do Consorcio de Promoción da Música, efectivamente dentro das súas posibilidades. Entón, se a pregunta é a que se dedicaron esos 250.000 euros, efectivamente a Escola Municipal de Música, e a cubrir un déficit estrutural que eu non teño ningún problema en explicarlo de forma detallada, con números e con documentación contable. Os 250.000 euros se destinaron efectivamente á Escola Municipal de Música. Está todo absolutamente documentado. E creo que efectivamente isto tamén contribúe a dotar de transparencia a propia xestión municipal, pero non teño ningún problema en entrar en maior grado de detalle e explicarlle con documentación a que se destinaron esos 250.000 euros que, reitero, foron precisamente a cubrir o déficit da nosa Escola Municipal de Música. Moitas grazas.